O Deportivo B demostrou ante o segundo clasificado que a súa trayectoria non é unha casualidade e que o de loitar por cotas superiores deixa de ser un soño para convertirse nunha realidade. Aos 5 minutos, Jairo aproveitou un bo centro de Borja para adiantar por primeira vez o filial branco-azul. Primeiro gol de Jairo co Deportivo B e primeiro tanto dos locais neste encontro, o que servía para ir selando a 9ª victoria da temporada. E iso que o Fuerteventura encargouse de darlle emoción ao partido até o mesmo subido final. Aos 16 minutos, Moisés aproveita un erro de Joachi para bater a Fabricio. Lonxe de virse abaixo e crear dúbidas, o Deportivo B empeza a tecer o mellor fútbol da temporada. No minuto 34, Juanan acerta a mandar o coiro ao fondo da portería rival. Malia que os visitantes solicitaron falta ao porteiro no centro previo ao gol, o tanto sube o marcador. A 5 minutos para o descanso, puido chegar ao terceiro para o Deportivo B, pero Pita envía o balón ao traveseiro. Este disparo de Iván Carril na segunda metade obriga a empregarse a fondo a Novoa. A cousa pintaba ben, pero torceríase no minuto 19, cando Gustavo empata de novo o encontro. Pero pasado o minuto 90, Iván Pérez puxo o partido ao peche soñado. Golazo de falta directa. Todos os seus compañeiros buscan o autor do tanto. Gol que paga a pena de repetido. 3 puntos máis ao saco e xa van 31 que serven para darlle máis solvencia ao liderado do Deportivo B.